Justiniano Dance. Tiñano Dance. Si tuviéramos que abandonar o noso traballo de cómicos, de actores, bueno, do que facemos normalmente, e tivéramos que arroupar outro traballo, vos outra profesión, outro oficio, cal colleríades? Eu quero preguntar, Pedro, sí, se sería, é dicir, real, é dicir, nós Sí. teño coñecementos para facer isto, gustaríame ser isto, ou podo inventar, gustaríame, faría... Bueno, podes inventar. Sí, sí, é dicir, de ilusión tamén se vive, así que veña pa diante. Vale. Claro, sí. Vale, Sí. vale. Pois, home, eu teño claro, que Sí? me gustaría ser, sí, Ah, sí, pois sí. veña, adiante, É que, Marcos. visto, porque vexo que é algo no que se vai reconvertindo así moita xente, a mí me gustaría moito ser persona influencer. Influencer dos que abren mierdas. Por exemplo, Viña Costeira. Bueno, no, sea o que sea, non? Pero Unboxing, unboxing. Sí, desto que din, ai, muchísimas gracias, soy Confitería Maripaz me mandó estas bragas y mira, son ideales e estas mierdas, sabes? Collen así unha caixa de almas e din, ai, pois fija, está moi bien, porque así collen e todas estas cosas. A mí me encantaría ser influencer. Ser desto e que che manden calquer mierda que non sabes pa que vale e ti falar maravillas del. A mí eso me encantaría. E dicir, ay, mira esta mierda de libro que me mandaron. Pues está muy bien, porque no es una mierda, porque estaba muy bien, y al final muere el malo. Mesa de puta madre. ¿Eh? Pues gracias. Me mandaron hoy de taberna Gerardo, me mandaron una milanesa que, fijaros, está buenísima, porque por dentro no está media cruda y tal así todo. A mí facer de eso, tío, que eu vexo que aí hai un filón e Hai que as futuro, marcas hai demandan futuro. eso e que hai un puto sinsentido en todo esto. Gústame, Entonces, gústame. pois a mí como me gustan os sinsentidos, pois a mí Gústame. me gustaría eso, abrir mierdas. O sea, Gústame. ser o que che pasen un libro de, que sei, tío, Gústame, gústame, gústame. de Pérez Reverte e dicir, esto é unha mierda, pero tédelo que comprar porque me lo acabo de ler todo. Claro que vai tomar polo culo. O influencer sincero, non? Mira, Osvi, perdóname, igual querías ir ti ahora, pero é que No, non. xusto o que lanzou Chiqui ahora encáixame perfectamente porque pensei que el iba a querer ser, bueno, de feito eu outra cousa a Moncho, que xa non ten nada que ver, pero acabo de cambiar. Pensei que Marcos iba a decir, a mí gustaría ser persoa Non grata. Non grata. Eso é precioso. A que te queres dedicar a partir de ahora? A ser persoa non grata. Esto encaixa perfectamente con Sería esta polla, puñetera mierda de oh, recibín o libro outro día de Fantástico, de Vargas Llosa, fantástico, fantástico, maravilloso. fantástico. Que che pareceu esa a trama? A trama non sei, pero queda tan ben alí. Alí Que tiña unha mesa así que me coxeaba algo, púxeno alí. E tal, ese rollo, Persona non grata. A caer mal, persona Pois non grata. mandaron hoxe unhas cremas de non sei donde. Que coño vas botarte unha crema que non che fai falta? Joder, que me estás contando que unha crema de que non che fai falta a crema? E estarme dicindo que botache la crema e non che fai falta a crema para nada. Joder. Mandáronme un Viña Costeira, probáchelo, Eu lle vin, eu vin o rollo do Viña Costeira, eu viño o rollo do Viña Costeira, xente que non proba o puto viño, que non o vai diferenciar dun Rioja tinto, me cago en... Aí é onde entra, persona non grata. Que tal? Probáchelo? Sí, a verdade é que o degustei. E como degustaches? Botei ao arroz, joder, que lle dá un toque de puta madre. Pois dalle aí e de puta madre, chaval, e deixeino aí porque a mí me gusta o vinagre de viño blanco. <laughs> Que se evaporara o alcohol. Sí, xa está, eu sería persoa non grata. Iba a decir antes, fíxome a Moncho, cando tarde, iba a ser mascarillero, porque creo que se vai traballar moito ahora o tema, pero Sí. pero bueno, igual me fai falta a mascarilla pa ser persoa non grata, pa que non me reconozcan. Digo, hostias. Con gafas de sol. Con gafas de sol. Vai que mira, vai que ya son. Todas, vamos cantar. Cantar. Cantar..